Dende hai decenas de anos, o vello balneario de Vilagarcía está abandonado. Unha instalación a pé de praia e que é propiedade do concello. No seu interior residen persoas sen teito, a pesar do perigoso estado no que se atopa o edificio. A veciñanza denuncia esta situación. Esta xente que tamén ten a súa dignidade está vivindo nunhas condicións lamentables. Un edificio que se está caendo a pedazos, porque, home, derruirse non se vai caer, os cimientos aguantan, pero podelle caer un cascote, unha viga, calquer cousa. Aquí non hai seguro de responsabilidade civil, nin hai nada, absolutamente nada. Esta xente tamén ten os seus dereitos e ten a súa dignidade, hai que mirar por ela. As súas reivindicacións xiran en torno a dúas cuestións que consideran que están ligadas: o cuidado das persoas que residen na instalación e a renovación do edificio. Hai que incidir sobre as persoas, o primeiro, que é o que máis o necesita, as persoas que están en réximen de exclusión social, que é unha verdadeira pena, e logo sobre o entorno, porque a cidade tamén ten dereitos, comerciantes, a hostelería, ten dereito tamén a monetizar e a potenciar un entorno que temos aquí en Vilagarcía que está totalmente infrautilizado. E ninguén atenda isto. A veciñanza tamén denuncia o deixamento do goberno de Vilagarcía, que ante as súas denuncias só reciben as respostas de que se fan reparacións na instalación de forma periódica. Periódicamente é como non decir nada, sabes? En palabras moi bonitas, en negro sobre blanco, pero que non expresan un compromiso político concreto e decidido por parte do Concello de decir vamos a arranxar o problema e vamos a ter este plan de actuación con uns plazos e con un presupuesto. Por iso piden medidas que protexan as persoas que residen na instalación e que permitan aos vilagarciáns aproveitar un edificio situado nunha zona privilexiada. As solucións son medidas con acompanhamento presupuestario e con medidas lóxicas que atiendan primeiro a xente que o necesita e logo o entorno, que é unha verdadeira pena como está. É un potencial, é unha riqueza para Vilagarcía que non se está utilizando e que todos os anos temos este problema. Hai que pensar tamén nos outros sectores que necesitan recursos e que necesitan tamén vida na cidade, entendes? A veciñanza considera que todos os concellos deberían actuar en conxunto para elaborar un plan no que se protexa e se dea unha nova oportunidade ás persoas que se atopan sen fogar. Desta forma, evitarían que os sen teito se movan dun concello a outro segundo os espazos nos que se poidan resguardar.